Noutono, a Rede Museística Provincial, renova a programación de actividades para os integrantes dos seus clubs de idade, os pequeamigos e para mozos da provincia e o senior. Dende a área de cultura e na Deputación contamos co terceiro sector. Moitas desas actividades veñen de... É dicir, non é que fagamos un menú a carta, non é algo que propoñemos nós, sino que os colectivos os que nos propoñen a nós o que queren que fagamos. O Museo de Lugo, o do Mar en San Cibrao, o do Pazo de Tor e o de San Paio de Narla acollerán un total de 30 obradoiros dirixidos a 500 persoas. Creemos profundamente que os museos, sempre o repetimos, non son simples espazos expositivos, sino que son espazos sociais, donde ademais de contemplar e de ver o que ali temos exposto, podemos interactuar. No seu 10º aniversario en Rede, os 4 museos procuran un lecer activo e creativo con talleres como o de cine. Rodamos cine nun museo por mor da celebración da homenaxe de Castelao. Traballarase cos integrantes do taller de cine o punto de vista da interpretación e adaptación dun dos seus relatos. O Departamento de Didáctica da Rede Museística deseñou tamén unhas rutas literarias baseadas no libro Contos de Fantasmas no Museo. Poñemos en marcha este libro didáctico Contos de Fantasmas no Museo, que vai ademais acompañado de todas estas fichas que van a ser coas que interactúen co museo eses rapaces e tamén mestres, docentes de ensino secundario, que en definitiva son os que pretendemos achegar coa posta en marcha desta actividade. A publicación contén 12 relatos de escritores galegos que se desenvolven no Museo Provincial con ilustracións de Noemí López. Eu son contadora de historias, pero conto con imaxes, conto con dibuxos. Non sempre digo isto, pero que é certo, a miña forma de expresar e de contar historias é a través do trazo e das cores. As inscripcións podense realizar nos 4 museos da provincia e a través da web da Rede Museística.